Bueno, bo día. Antes de nada, eu tamén quero daros uns parabéns á Deputación da Coruña e á Universidade por manter firme a aposta no Congreso de Memoria Diversa, por suposto as organizadoras. Bueno, pois eso, como xa elas mesmas dixeron, é moi de agradecer, non, esta aposta por esta memoria colectiva que estamos artellando, vale? Porque penso que é elemento esencial para poder construir a identidade pois cultural, social do grupo e facelo ademais a través pois do noso, pois imprímelle pois ese valor engadido, non? E un pouco tamén na liña do comentado, pois o mellor fai 20 anos, non ala polo 2005 ni no diría, pero a día de hoxe unha proposta que une memoria e diversidade está empezando a ser algo como contracorrente, non? Nun momento no que, pois eso, penso que casi estamos instaurados nun estado de permanente incredulidade, diría. E sin máis, porque, bueno, o vídeo foi fabuloso e temos aquí dúas persoas que temos que aproveitar ao máximo, porque, bueno, son, pois eso, comprometidas, referentes destes dous valores, e os vamos a procurar, digamos, que sacar deles o máximo da súa memoria individual para, eso, fornecer a nosa memoria colectiva, non? E, pois, agrandar, digamos, que o patrimonio LGBT máis, non? Coas súas achegas. Entón, bueno, pois temos aquí o meu carón, a Quique Costas, vale? Que estiveches incluso no gabinete de comunicación, creo que do goberno da Xunta, en algún momento, e adicaches realmente a túa vida no tripartito a, bueno, pois gestor de proxectos culturais, manager durante moitos anos do mítico Grupo Milladoiro, director Estudos Cormorán, director de Nordesía Produccións, a quen lle debemos Cantos na Maré, que, bueno, dende Pontevedra, a pesar de telo perdido, para nos era, vamos, a referencia absoluta dos festivais, antes de que os festivais fosen, eso, tivesen agora isto que teñen agora, concelleiro tamén no Concello de Ames, no? Por Ames Novo, e activista e creador, xunto con Vicente Montoto, pois do colectivo Gai, decíades Gai, ou Gai de Compostela, e da revista Turuxo, non? E, bueno, por suposto, referente en primeira persoa pois do noso colectivo para que nos contes todas as anécdotas daqueles primeiros momentos. O seu carón, a súa vez, Margarita Ledo Andión, periodista, investigadora, cineasta, escritora, docente catedrática de Comunicación Audiovisual da Universidade de Santiago de Compostela, sendo non só fundadora, senón tamén decana, primeira decana da Facultade de Ciencias da Comunicación, numeraria da Real Academia Galega dende febreiro do 2009 e fundadora, polo que hoxe ademais nos afecta especialmente, dirixiu o semanario A Nosa Terra dende o 77 ata 1980, creadora da revista escrita Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega e do proxecto gráfico, entre outros, da revista feminista Festa da Palabra Silenciada. E, bueno, dirixiu o Observatorio Audiovisual Galego. E, bueno, moitos premios, por citar al CRIM, por citar o Premio Nacional de Cine Audiovisual da Xunta de Galicia, o Premio Tero Pedraio, na escrita diches ya todo, poesía, novela, ensaio e curtas e longametraxes das que agora xa solo por citar para non perder tempo, pois Nación, que foi premio do Festival de Cine Europeo de Sevilla no 2020 e a recentísima Prefiro condenarme. Bueno, eu en particular tamén decir que estou hoxe aquí presentando e en representación de Avante LGBT+, que é unha asociación pois que creada en Compostela en 2017 e que pretende aglutinar pois a todas estas persoas que somos disidentes do sistema cis-hetero patriarcal dende unha perspectiva feminista, galeguista, anticapitalista e, que vamos alá, que a pesar de todos eses tempos que corren, pois estamos aquí, vamos a aproveitar. E eu quería, centrar a nosa mesa en
1977, 1981, neses anos da impostura da transición, e, bueno, para que Quique nos poidas falar ti en primeira persoa de como viviches ese agromar do movimento, e despois, pois, o mellor, Margarita, como se viviu dende os medios, non? Ou como se tratou dende os medios aquelo. Moi ben, moitas grazas. De repente, que te estabas presentando, non daba crédito que fixera tantas cousas, non? Pero que nos poñen todas nunha lista parece unha cousa interminable. Bueno, bo día a todas, a todos, a todos. No 77, pois podesvos imaginar, non? Os tempos que eran tempos nos que non había nada organizado en torno a cuestión de igualdade identitaria, da liberdade sexual, en fin, non existía un movimento, non? Houbera en Galicia un xeremolo tempo antes, o de Maximino Queizán, pero, bueno, foi unha cousa con moi pouco impacto, foi unha cousa moi limitada, fora moi localizada tamén, moi localizada en Vigo e moi así, non? Porque unha cousa da que seguramente podremos falar ao longo desta conversa é que é moi curioso, pasa unha cousa moi curiosa con todo este movimento en Galicia, e é que non hai unha continuidade. É dicir, ningún movimento é herdeiro de outro. Os movimentos nacen e desaparecen. E aparece un novo e desaparece. E así sucesivamente ata o día de hoxe. É dicir, non houve unha conexión nin unha transmisión de experiencia, o cual lle dá un especial valor a estas jornadas, entre aquel primeiro movimento e todos os movimentos que houve despois, non? Por acabar un pouco de marcar o contexto, pois eran tempos nos que efectivamente aínda estaba vixente a Lei de Perigosidade Social, é dicir, aínda existía a ameaza dunha represión policial, judicial e penal sobre os comportamentos non heteronormativos, palabra que daquela non existía. É dicir, nós non coñecíamos, non utilizamos esta terminoloxía, é dicir, heteropatriarcado, vamos, en aquel momento sonaría como a suajili, non? É dicir, non era unha palabra comprensible para nada, nin un término que utilizásemos, non? E había, eso sí, e é realmente o que nos abre camiño e o que fundamenta que certas persoas deamos ese paso, si había unha tradición do movimento feminista que tivera un forte impacto en sectores da esquerda, e sobre todo da esquerda menos convencional, digamos, e que creara un clima, digamos, un ecosistema que permitiu que certas persoas que estábamos máis conectadas, certos homes en este caso, que estábamos máis conectados co movimento feminista, demos o paso a frente e decir, nós tamén queremos, non? Nós tamén somos. E a nós tamén hai que ternos en conta. E así, pois, eu daquela militaba no Movimento Comunista de Galicia, que era un partido moi conectado ao movimento feminista, no que as feministas tiñan moito poder, digamos, interno, e non só poder interno, sino poder de xear discurso ideolóxico dentro do partido. E un bo día no partido planteso, bueno, e que pasa connosco, non? Que pasa con esta realidade, coa realidade das persoas que non nos sentimos heterosexuais. E pois, tú sabrás, escribe algo, non? Na altura chega a Galicia Vicente Montoto, que era dirixente do Partido Comunista, era liberado do partido, e viña de París, viña de estar na organización do PC en París e, digamos, manda a Galicia un pouco de organizador. Coñecémonos e el ten as mesmas inquedanzas. E ten tamén detrás un certo respaldo de ter unha posición nunha organización política de trascendencia en aquel momento. E dixemos, bueno, e se tiramos para diante con isto e tal... Bueno, e falamos con certa xente, pero vos
O sea, todo isto parece, porque tú ves nun libro e dices, bueno, esta xente de repente fai unhas teses, organiza unha historia, non sei que. Non, xuntámonos con outra media dúcia de amigos que se movían máis ou menos neses ámbitos e decidimos montar unha asamblea aberta e, claro, como convocas isto? Porque, claro, non era un momento que tú saíras á prensa e dixeras, pasado mañán, conferencia de... Non, isto non existía, non? Nin era pensable, non? Entón, imprimimos uns panfletos convocando a asamblea e nos fomos á Alameda de Santiago, que era o sitio de cruising, era o sitio de cruising que había, e nos dedicamos a repartir as mariconas que había pola Alameda, a repartir un panfleto invitándoos a participar nunha asamblea. Pois podes imaginar o surrealismo de todo isto. Lembras o ano? Isto é 97, sí. Como que Perdón, 97, non sei. Bueno, que contarle quitarme 20 anos que era que cando estuvemos facendo unha rolda de prensa, tía máis eu, presentando a historia. Exacto, no 77. No 77. O sea que... Con Braulio de único espectador. Con Braulio. De único espectador. Sí. Pero sí. Con Lalo. Foi así. Pois, quero dicir que vos imaginadvos o surrealismo desto, non? É dicir, xente que vive a súa sexualidade de forma agochada indo a un lugar de cruising, a que de repente entras un panfleto dicindo vente a unha asamblea a semana que ven, non? E así nace o colectivo gay, o que chamamos colectivo gay de Santiago. Que primeiro non se chamou colectivo gay, primeiro chamouse coordinadora... Esos frontes de... Fronte de liberación homosexual. É que a palabra era homosexual daquela. A palabra gay aparece nos 80. Sí. E ainda... Sí. Sí, no, o lesbi, máis tarde, o son premio lesbi gays en Vigo, o segundo, que creo que xa non houve o terceiro, O segundo, sí. no ano 2000 e pico. Claro. O sea, hai uns anos ainda era lesbi gays. Claro, no, e naquel Bueno, momento... os termos teñen que ver tamén con... Claro, naquel momento o concepto era liberación homosexual. Isto era... Sí, liberación homosexual. Liberación homosexual era o concepto que nos movía, non? E era movimentos mixtos, nos que gays e lesbianas, homosexuais masculinos e lesbianas, participábamos xuntos, inicialmente, xuntas, non? Bueno, aquilo primeiro chamouse plataforma para a organización do movimento de liberación homosexual en Galicia. O sea, nome comercial, nome realmente comercial. Coordinadora para a organización do movimento de liberación homosexual en Galicia. Nome comercial onde houvese, pero eso sí, amplamente descriptivo, non podemos negalo. Bueno, tivemos aquela primeira asamblea, tal, empezamos a contactar con xente en outras cidades de Galicia, nomeadamente Vigo, A Coruña e Ourense. En Ourense tiñamos unha figura que acabou sendo unha figura pública moi trascendente, que era Piñeiro, Superpi. Superpi, pero había unha rapaza Asun, a quinta sigue aí, que facía un programa de radio. Sí, e estaba Piñeiro, que daquela era cantante de orquestra, o que despois foi presentador de Supermarques. Super Piñeiro. Super Piñeiro, pois Superpi tamén que nos deixou non era a persoa referencial en Ourense. E aí xa decidimos facernos moi modernas e optamos polo término gay, como transcripción ao galego de gay. Entonces, gay. Porque parecíamos que aquelo de gallo, de alegre, de non sei que, pois tiña unha connotación máis positiva que esa etiqueta de homosexual que era como unha cousa científica, non? Era máis... Sonaba máis a termo científico que algo identitario, non? Entonces, a persoa de gay queda como máis bonito e tal. E, bueno, nos organizamos como colectivos gays, e montamos esa coordinadora de colectivos gay de Galicia, non? Conto isto porque, para que vexades que isto nace dunha maneira moi propositada, pero por vericuetos moi complexos, porque todo era moi complexo, todo era moi underground, moi soterráneo, non? Efectivamente, fixemos aquela primeira ronda de prensa, na que por primeira vez un tipo en Galicia aparece ali diante dos medios dicindo yo soy maricón, non? E claro, isto era como un prof, non? Acórdome, porque
porque vos dedes conta dos tempos que eran, fixemos moi pronto, porque parecíanos que era interesante estratégicamente, para darnos presencia e proxección e vitalizar o movimento en Galiza, organizamos moi pronto unha cofre en Compostela. A cofre era a Coordinadora de Frentes de Liberación Homosexual del Estado Español, era Cofre E, porque o Estado Español era a terminoloxía... Destas organizacións, ele estaba no MCE ou no UPG. E organizáramos a reunión da Coordinadora Estatal e viñera previamente, un día antes, Jordi Petit, Sí, que eu entrevistei tamén a Jordi Petit. Jordi Petit, que era daquela... E continuou moito tempo. Era daquela o coordinador do Fondo de Liberamento de Cataluña. E damos unha roda de prensa, Jordi Petit e eu, no derbi de Santiago, no extinto Café Derbi, e viñera, moi boa persona por outra parte, viñera o fotógrafo de DF, que era da Bandeira. Sí. Que era la Bandeira. E entón, cando terminamos... No. La Bandeira Pai. La Bandeira Pai. La Bandeira Pai, en paz descanse. Sí, moi bon fotógrafo. Moi bon fotógrafo. E cando saímos do derbi, ao final da roda de prensa, nos piden que posemos aí a facer unhas fotos e tal, e di la Bandeira, dadevos un bico para facervos unha foto dándovos un bico. E dice, vamos a ver, isto non vai de que nos demos bicos, vai de que temos unha reunión moi seria de organizacións. Bueno, pero hoxe vos daría... No, pero era moi serio darse un bico. La Bandeira tiña un instinto moi especial. De feito, foi o primeiro que sacaba fotos dos nenos e nenas na rúa. E non de primeira comunión nun estudo. Por exemplo, ele tiña nos anos 60, que cando se sabe para fora. Pero, bueno, daquela non se contemplaba porque non queríades dar unha imaxen frívola, que non era. Porque os afectos, mi última peli, Perífero considerarme que os afectos forman parte da igualdade, porque senón xa me diredes que pintamos a Coto e máis eu. Isto ata tal punto que chegou a haber debates serios sobre se a pluma era un comportamento aceptable dentro das persoas representativas do movimento. Imaginadvos, claro, porque alguna xente defendía que eso daba unha imaxe moi estereotipada da homosexualidade e, por tanto, era prejudicial e tal, non? Despois, xa, no final, a partir do ano 79, as mulleres con moi bo criterio deciden mandarnos a tomar polo saco, nunca mellor dito, e organizarse dentro do movimento feminista, o cual tiña moitísima máis lógica, non? Era obvio. Pero, bueno, sí que inicialmente había unha cuestión que era básica, que era termos visibilidade, non? E o lesbianismo, ademais, era algo que se ignoraba, é dicir, os maricóns non os perseguía, pero o lesbianismo se ignoraba. Non existía. Son amigas, se quieren mucho, se tocan, vale, van de la mano, se dan besitos, pero son amigas, non? Cando nos íbamos daban, o máis probable era que ou nos berraran ou nos fostiaran, non? Eso marcaba unha diferencia importante, entre aquilo que se persegue e aquilo que directamente se nega que exista, non? E iso levou a que deran ese paso que foi trascendental. E non me quero estender máis, porque estou aquí largando un carril. Para enlazar. Eu, antes de máis, quería agradecerlle a Peque, que neste momento está na Argentina, que nos cedese de novo esta peza, que é o ano do seu nacemento, e que fai 30 anos despois. Recoñeceríamos moitas das cuestións que mesmo no libro Memoria Diversa, das entrevistadas, se reproducen. Familia, institución escolar, e contexto social. Esa presión das outras nenas, dos rapaces, e de como ela vai acabando de sacar do estómago toda esa opresión. Entón, é unha sorte de autobiografía que eu utilicei sempre nas aulas, porque é un traballo escolar. E porque Peque localizaría de Ferrol, polos guindastres, vaise unha sorte de exilio sexual a inicios do 2000 a Londres.
E despois é cando se forma na escola, que é onde se fai este traballo. Fíxate que pon Peque, non pon ni siquiera Peque Varela, un traballo moi recoñecido despois en festivais. E tamén lle quero agradecer a outra persoa, curiosamente, porque se eu estou aquí realmente porque recibo no mes de marzo un correo de Iago Mora, que non coñezo, pero dende a London School of Economics, porque está traballando xusto sobre o movemento, a ver como pon el, non quero dicir ahora, movemento de liberación homosexual en España nos 70, con lo cal é riguroso porque era como se estimaba. E entón me pregunta polas persoas que eu entrevistei no 78-79, non? No 78, e, bueno, resposteille, lle dixen se coñecía o traballo de Memoria Diversa, dixo que sí, etcétera, etcétera, etcétera. Por tanto, Iago, moi ben, porque a memoria, acabades de decirlo tamén, Cristina, construese. O problema é o borrado. O esquecemento non, porque o esquecemento é outro modo de memoria. Despois recupéralo, non? Pero o borrado, que é o que estaba comentando aquí, que sí que é o grave problema destas situacións. Por tanto, tamén eu teño que agradecer, porque volvín a esta arqueoloxía, non? Daquel tempo, efectivamente eran movementos moi ligados a formacións políticas, digamos, pos-68, a nivel ideario, non? Vaya, Carlitos, chegas tarde, perdiche xa unha parte importante da nosa performance. Claro, bueno, entón, con isto xa me perdín. Ben, claro, entrou aí, e a máis que se sentou na miña cadeira. Quedei moi nervosa ao velo sentar na miña cadeira. Bueno, entón volvín a esta sorte de arqueoloxía, a primeira entrevista... E entón, hai aí unha cousa que eu quero puntuar. Eu fago esta primeira entrevista, que polo que me dan ese premio en Vigo, como os mencionei, eu son homosexual porque foi a primeira entrevista feita na prensa con este título. E antes desto, xusto, o que falaba tamén Quique de como nos movementos onde estabas organizada había o seu conflicto e a necesidade de tomar posición, unha certa posición. Entón, uns meses antes, saíra no Terretempo a UPG e a problemática dos grupos marxinados. Este texto. E, bueno, entonces vai falando de diferentes grupos e despois, respecto á homosexualidade, cuidamos que a elección afectivo-sexual é unha escolleita individual, escolleita, palabra que xa non usamos, é que estamos falando tamén dos termos que deixamos de usar, si cales apareceron novo, non? Bueno, determinada social e culturalmente, etcétera, etcétera, etcétera. Entón, eu que dirixía a nosa terra, pero que a dirixía tamén como militante da UPG naquel momento, que estuve militando do 70 ao 80, é cando lle fago a entrevista a Xosé, esta entrevista, non? E aquí, realmente o que estamos aplicando é esa consigna do feminismo personal e político, pero incluso para alén diso, que era o que a mí me interesaba de un modo, non teño que decir, absolutamente ateórico, porque eso xa estaba en Gramsci, pero imagínate que agora se puxo de novo o día, pero que era o persoal no político. E iso viña dos estudos culturais, que eu como comunicadora sí que o seguín sempre, e o sigo seguindo como investigadora, que Stuart Hall, o investigador de Birmingham, o gran mobilizador, cando as mulleres se organizan, lles dice: non fales en nome das mulleres, fala como muller. Aí está a gran diferencia. Non fales en nome de. Iso é a convención tradicional, non? Iso é o patriarcado. Falo en nome de, estas son as miñas normas, son universais, a quen non, pois o machaco e o colonializo, e seguimos aí aínda na colonialidade, non? Citando a Quijano, o gran investigador peruano, tamén que faleceu non hai moito. Eu sempre cito nomes do Sul, epistemoloxía do Sul, como vedes. Ou os que considero así. Son moi sectaria, teño que declararlo, non? E entón, busco as miñas fontes, busco as miñas autoras de referencia e as poño en valor. As poño en valor tamén, como decía él, en proxectos I máis D máis I, non nas cousas que escribo eu tamén, pero, bueno, considero que a nivel social teño outro ámbito. Entón, foi aí o personal no político e, sobre todo, a entrevista, porque estuve revisando, obviamente, pois fala de todas estas, de todo este cotidiano, non? Da escola, sobre todo, da propia familia, nese caso, e da religión, aparece moito a religión, porque, claro, obviamente, fixadvos ben,
como era, digamos, o gran pirandárgallo, non? O paraguas ese universal que quería crear don Juan de la Cove Gómez, de que o poñías no Polo Norte, abrías e se cubría toda a terra. Pois aquilo era tamén o gran paraugas que dictaba as normas. Entón, paso a seguir. Bueno, facemos eso neses anos, esa irrupción. Bueno, porque todo era así, as irrupcións eran pequenas manifestacións, accións, publicar algo, e a partir de aí, desta entrevista, eu digo, bueno, no ano a seguir vamos a ir, digamos, o que chamábamos daquela casi a meter o pé en fariña, a ir a outros sectores non organizados, sectores non politizados. Entón, fui a Vigo, acompañada do meu colega Fernando Franco, que coñecía todos os locales de ambiente. Fernando Franco, todos. Todos. Entero al máximo, quero dicir. Sí, bueno. E é conmigo o premio Les Vigueis dese ano, fomos os dous, así, como se chama eso? Ex aequo. E entón fomos por todos os locales e realmente a segunda reportaxe que me parece que nen menos, que se titulaba nen menos nen máis homosexuais e que foi portada da nosa terra. E daqui ven, alguén que se opoñía a esta portada, daqui ven, querido Marcelo, ahora recordo, a carta que escribe un Aturuxo. E rapidamente chegamos á conclusión de quen era. No, bueno, pero cálate un momento porque tampouco sabemos a certeza. Bueno. Oye, terrible. Non vamos desvelalo. Vedes por que non nos podemos sentar xuntos? Porque é terrible, o que eu calo, pois se lo di, non pode ser. No. Bueno, ben, foi esta portada, nen menos ni máis homosexuais. Entón, aquí, eu entrevisto a unha serie de persoas moi novas, de rapaces moi novos, dos bairros, de Cabral... A foto de Xurxo. Non é. A de Ramuñón. Sí, non é de Xurxo. Xurxo tardou un pouco máis. E ademais creo que non se meteu nunca nesta iconografía. Fixo o cartel da primeira mani. No, sí, o cartaz sí, aquel, porque, bueno, tamén estaba aí no MMC, tiña que facelo, non? Daquela. No, Xurxo Fernández. Xurxo, pensei que decía Xurxo Lobato, non é de Xurxo Fernández. Falaba de Xurxo. Estaba no PKT. No, fixo o cartaz da primeira. Chascarrillos. O que íbamos, claro, para non caer neso. Bueno, entón aquí sí que hai unha serie de rapaces que falan así, bueno, o problema no bairro, que era moi forte o problema do bairro, o problema nas escolas, sobre todo nas escolas, obviamente, date conta que os sectores populares aínda reproducen moito máis o patriarcado, porque eso de manternos na ignorancia e en determinados estereotipos, e as mulleres son as grandes transmisoras do patriarcado, na educación, nos roles, en vestirte de rosa. Por lo tanto, que é unha das cuestións que eu sempre decía, e sempre continuo a decir, sobre todo nas aulas, hai moita rapaza que sin sabelo ou sabendo é machista e hai moito rapaz feminista. Que aí non é unha cuestión de xénero biolóxico, non é unha cuestión de toma de posición. Entón, estábamos xugando con isto e aquí falan moito estes rapaces que, por unha banda, que o da pluma é aquí estou eu, era como decir, bueno, pois xa que non me aturades, revírome e reafírmome facendo algo que vos amola, non? Isto tamén mo decían cando fixen o reportaxe, fixados, non estou comparando, nin asimilando, pero eu fixen as reportaxes de Conxo, porque era outro sector moi marxinado, o sector da psiquiatría. Bueno, moi marxinado e maltratado até o exterminio, sobre todo tamén as mulleres. Quer dizer, en Conxo podías estar nunha celda morta durante semanas, ninguén o sabía, dormindo en riba de palla. Bueno, e recordo cando entrevisto a Bretón, que era moi coñecido en Santiago, porque xa se dera o especie de movimento de liberación interno en Conxo, inda que durou uns anos, pois xa houbera unha reforma forte. Houbera que este psiquiatra... Sí, exacto, saían moito, entre os que estaban Antón Seoane, por exemplo. Camaño, Antón Seoane... E entonces saía o Bretón, que era moi coñecido porque tocaba música cunha escoba, e así, pero nunhas entrevistas que lles fixeron decía, sabe, non saímos por Santiago, pero aí vai un tolo, comprende? Que foi o título, un dos títulos. Outro foi o Pan da Marxinación, que está ahora na exposición de Germán Labrador, Os ollos de vidro. Bueno, entón, aquí estou eu, decía neste sector. E outro, por exemplo, Rafa decía, se houber protección legal, non nos botarían do traballo. Era outro dos graves problemas. Que un indicio de mariconería para fora. E no ensino, non digamos, no ensino xa era persecución. Por tanto, era tamén necesidade de autocensura total, exactamente. Que había un problema. Entón, eles, e despois, Tomás, porque claro, algúns e moitos dedicabanse á prostitución.
a prostitución masculina casi nunca saía. Nunca saía a luz. Colita non se meteu aí, creo. Pero quen se meteu foi Pilar Aymeric, que fai unha primeira reportaxe dos urinarios da Praza de Cataluña, de prostitución masculina. Pero non saía. Quer dizer, a femenina era prácticamente bocado de mediático diario, sobre todo na transición, non? E o NU e tarará. E entón, aí aparecía Tomás dicindo a prostitución é negativa, pero largamos, tuvemos esta saída. Por lo tanto, son as dúas reportaxes, 78 e 79, que eu fago no 80 creo que xa houve a manifestación do orgullo gay. No 81. No 81 foi a primeira. No 81, A sí. de- a No manifestación de Vigo. 81 creo que empeza Turuxo O Turuxo, tamén, empeza Turuxo. No 80, sí. Pero eu creo que no 80 algo se fixo porque xa eu non fixen algo tan específico como dar unha nova que foi o último ano que eu estuve dirixindo a nosa terra. Eu penso que nesas reportaxes, ademais, que saen moitísimas cousas, porque saen as terapias tamén, non? Como Sí, como bueno, esa reconversión, a autorrepresión. Sí, hai A min unha- hai unha cousa tamén moi interesante que penso que despois no Toruxo hai casi sai en todas as veces, que é o tema do gueto. Sí. O gueto aparece moito, sí. Sí, hai un artigo meu sobre o gueto. Penso que o que o se tiña por aquí, titula a dourada trampa do Claro, gueto exacto. de Latón De Latón Dourado. De Latón Dourado. Éramos contrarios ao gueto. fago aí unha aliteración rocambolesca no título, non? A dourada trampa do gueto de Latón Dourado, efectivamente. Sí, a ver, claro, nos falábamos en termos de represión, de constrición, que era o que vivíamos, non? E nos reivindicábamos como, digamos, unha posición revolucionaria. Non éramos, é dicir, por exemplo, cuestións que agora vos parecerían increíbles. Nos negábamos, por exemplo, a discutir sobre matrimonio homosexual. Ah, claro, porque parecía que era... Porque o matrimonio é unha institución Porque, obviamente moi claro, marcada a porque nivel eclesiástico. efectivamente, non Sí, sí. noso background engeliano, Sí, pois, sí, en fin, a familia era precisamente unha das institucións causantes desa situación Sí, sí, dos roles e das jerarquías. Claro, e da hegemonía do heterosexismo, non? Entonces, claro, para nós eso era inconcebible, eso era de mariquitas reformistas, pero para nada... Recórdame... Que la sabía, Recórdame esa Armando... Sí, Claro, claro que como había. así Claro lo que ves, no había. pasa nada. Recordo a Armando Flubia, que mira que era unha persona moi burguesa, él, con as súas orixes, en fin, unha persona aristocrática, que era presidente, ademais, do Movimento de Alliberamento Gay de Cataluña, do Front de Alliberamento Gay de Cataluña, e recordo a Armand un día nunha discusión nunha COFLE, nunha coordinadora estatal, sobre o tema do matrimonio, que decía, claro, es que tú pides eso porque tú eres una mariquita reformista, pero yo soy una mariquita revolucionaria y me niego a que podamos ni siquiera discutir del tema. Sí, Es sí, decir, era un non pouco era, así. o sea, non era que eran cosas que non estábamos dispostas nin a argumentar siquiera, ¿no? Es decir, parecíamos que era un sin Dios, ¿no? ter que argumentar sobre iso. O sea, fixamos os tempos que eran, ¿no? Pero se produce unha cousa en ese período precisamente, nese período que estamos falando, nese quinquenio, digamos, 77-81, se produce unha cousa que é totalmente novidosa. Por unha parte, hai un movimento organizado en Galicia e a través de unhas estrategias discursivas conseguimos ter unha presencia e un impacto nos medios. Algo que non pasara nunca na historia de Galicia. E, por outra parte, en sectores máis politizados á esquerda, pois está ese traballo de Margarita, que xera tamén unhas condicións e unhas bases de debate moito máis xerarizadas e moito máis transversais, por lo menos neses sectores, máis politizados á esquerda, non? Sí, eso é... E iso, simplemente a ocorrencia desas dúas cousas en simultáneo, produce un salto cualitativo. Un salto absolutamente cualitativo. Pasamos de donde, por exemplo, os sindicatos ou o Partido Comunista ou incluso a NPG deciden que estes temas é mellor non tratalos e non airealos porque non van ser entendidos polas capas amplas da poboación
e van xerar un rexeitamento e van a ter un custo político electoral, tanto en eleccións sindicais como en eleccións políticas, a donde de repente os partidos non lle queda máis remedio que asumir todos eses contidos que nos estamos xerando, non? E é un salto, marca un antes e un despois, é dicir, xa nunca máis é o mesmo. Facemos aquela presentación do manifesto da Coordinadora de Colectivos Gais de Galicia que se fai no Colexio Médico de Santiago de Compostela, da que están os secretarios xerais dos partidos políticos e está o voceiro do BNPG, está o voceiro do BNPG, está o secretario xeral da Liga Comunista Revolucionaria, do MCG, tamén do PCA, non recordo se estaba o secretario xeral, creo que sí que estaba Geluco, estaban dirixentes sindicais, estaban tal, e nos facemos unha aposta de largo, facemos unha verdadeira aposta de largo, lendo un manifesto, que era un manifesto un clavo absolutamente marxista, non podía ser de outra maneira, porque ao fin e ao cabo redactámoslo entre Vicente e eu, entonces non nos podía ser outra cousa, e damos lectura a aquel manifesto e recibimos o aplauso unánime de todas as organizacións políticas, sindicais, feministas que estaban ali presentes e nos fomos a tomar uns viños. Esta foi a oficialización do asunto. E claro, para ben, as cousas xa nunca volven a ser as mesmas. Xa nada volveu ser como antes. A primeira manifestación que se fai en Galicia do movimento de liberación homosexual, vou volver a nomenclatura clásica, non é a manifestación de Vigo, é aquí na Coruña, é a protesta que facemos diante do Manhattan na Praza de Pontevedra. Nós temos unha reunión na Coruña e dos compañeiros que están no Manhattan tomándose un café, nun descanso, fixéramolo, recordo, nun local que eu creo que era de unha organización feminista que estaba donde a Fonte de Neptuno, en San Andrés. Aí, nun primeiro piso, aí había un local, non recordo de quen. E, bueno, dúas persoas están tomándose un café, danse un bico e son expulsadas do local entre improperios. Aos 3 días, fomos como 300 persoas ali, fixemos un simpa, saímos para fora, despois de tomarnos algo, saímos para fora e nos pusemos a berrar boicot, machistas fora e non a homofobia. Claro. Mira, falando de... Non a homofobia. E foi a primeira manifestación que se fai en Galicia. Se fai, é dicir, xa tiñamos dado un salto tal que nos permitía, frente a un acto que hasta aí era perfectamente normal, como era que dúas persoas foran expulsadas dun recinto público por ter un comportamento afectivo entre dous homes en público, algo que hasta aí era normal, desencadena unha reacción na que nos sentimos perfectamente legitimadas para montar un boicot, montar unha manifestación e plantarnos na porta. Eu penso que debeu ser outono de 1980, penso. Pero querido 3 anos máis atrás, entón, para falar da transición e digamos, da trampa tamén da transición en todos estes aspectos. Que todos non tive preguntas de Pologuete. No ano 77, pero no ano 77, cando nace PEC, eu acompaño o Sestal a un xuízo aquí en Coruña, na Praza de Galicia, que é onde estaba a audiencia, que lle aplican a Lei de Perigosidade Social. O Sestal tiña estado no cárcere en Badaxoz por maricón. É un cárcere especializado. Especializado. Con lo cual era un sitio maravilloso. No. O sea, maravilloso. A luz do candil, que fixo Cándido Pazoi, que sigue rulando. Aparece tamén esta historia. Eu coñezo o Sestal ligado a Baldallo, porque o Sestal, cando vende Badaxoz, o Sestal é de Monte Alto, o sea, mai cigarreira, pai traballador, me parece que da construcción, bueno, Monte Alto, barrio de Monte Alto. Cando marchan de Monte Alto para a aldea en Carballo. Eu estuve nesa casa, coa nai vivía. Era unha casa menos que elemental. Vaise pa ali e el xa sae, porque sabedes que el, por exemplo, estaba en todos os grupos folclóricos, precisamente cando vai a Luar, pois vais morrer moi rápido despois,
canta a luz do candil, e despois Galloso, como todo, lo lleva al infinito. Sí, sí, sí. E aí está, hasta o infinito. E, bueno, quer dizer que el ali intégrase no movimento de recuperación da praia de Baldaio. E isto foi o que fai a acusación sobre el de aplicación da lei de perigosidade social. Porque eu estuve nese suizo, non podo dicir o que fixen antes, falar con un magistrado maravilloso, que despois o entrevistei na nosa terra, que quere investigar que investigue, que era de, como se chamaban aqueles suíces pola democracia, unha cousa así, e lle dixen, mira, está pasando isto, e dice, non vai haber problema, porque, bueno, cando vexo, vos digo, cando vexo o tipo que o poñían como testemunha, que era un chapero de número, termo que a mellor desapareceu xa, felizmente. Non, supoño que sigo utilizando. Pero non sabedes o que é ou si? Bueno. Era de número, era desos que nunha película americana daqueles anos xa recoñeceríalo polo aspecto, pola vestimenta. Entón, realmente aquel era o tipo que poñía a propia empresa acusando de prácticas aínda ilegais ao Xestal, pero saíu absolto. Quer dizer, fíxate ben, e estamos 3 anos antes do bico no Manhattan. Quer dizer que, bueno, era unha situación corrosiva e, ademais, a lei, un ano despois, efectivamente, que foi no goberno Suárez. Exacto. Cando se elimina a lei de perigosidade social. Bueno, de todo creo que tarda. O que pasa que creo que foron, exactamente, foron... No, claro que tarda en aplicarse, supoño, igual que a do divorcio. A do divorcio tan tarda moito, non? No, pero bueno, realmente, aínda que se derroga, sí que non é esta aprobación do novo Código Penal que hai unha plena que no 80 algo, non? Que hai unha plena desaparición da persecución no ámbito penal. E creo que continúa de, como era, de exhibicionismo, non? De era perigosidade... Exactamente. Escándalo público. Escándalo público. A de escándalo público continúa e entón seguía entrando por aí. O dito escándalo público non desaparece hasta a aprobación do novo Código Penal, hasta a modificación do Código Penal. Sí, bueno, que máis tarde. Pero se derroga previamente a lei de perigosidade social. Pero bueno, esta era a situación, por lo tanto, claro que... A verdade, pareceme, xa te digo, rompedoras todos, a entrevista, rompedora esta reportaxe. E, bueno, comentábamos aquí un pouco, xusto antes de empezar a mesa, que no último Aturuxo, que é unha revista que ten 4 publicacións, de xaneiro, creo, a xuño dese ano 1981, pois na última delas hai precisamente unha carta de Margarita que a dirixe querido Marcelo, e que remata, eu só a ler o remate para darlle a palabra, porque realmente é algo así como tampouco quero alongarme máis en contarche o que foi na práctica informar sobre a homosexualidade en a nosa terra. É dicir, os artigos saíron, pero me imagino que tivo que haber internamente aí tamén moita... Sí, bueno, vamos a ver, obviamente, todo isto que ahora contamos con esta tranquilidade era o que viñamos falando no coche, cooperación conflictuosa. Exactamente. Buah, quer dizer que era complexo por argumentos como os que tamén comentamos de cara fora, sí, pero cara fora que vai pasar, é unha sociedade, a sociedade aínda non está. Claro, son argumentos sempre falaces, non? E era, por exemplo, esa portada foi moi criticada internamente, moi criticada. E porque decía que era o estereotipo, non? E entón eu lles contestaba, hai que agarrar a xente polo estereotipo, porque é o que temos incorporado. Se empezas a darlle voltiñas, pois non se sabe de que falas. Entón, vai ao estereotipo e desmonta, o deconstrúe e desmonta, non? Iso tamén aparece moito no reportaxe, ni menos nin máis, porque hai a parte popular a que antes me referín, dos rapaces de bairro, que, bueno, vivían a súa opción sexual con moita dificultade, veces que rachar onde podían, pero sabían perfectamente os perigos. E despois o sector máis politizado, que era Pedro Barciela, Magolla, por exemplo, a que falaba moito, e que a segunda parte, non? En que, obviamente, pois era, digamos, era a miña alianza dentro como fontes para a nosa terra, non? A miña alianza
as persoas que o meu fantasma protector eran estas persoas, non? Porque ao primeiro eu traballaba con moita fonte externa e dicía, bueno, están aí e tal. Pero se te fixas, que sempre o facíamos na nosa terra, despois había, aquí neste caso hai un apartado de un psicoanalista, de Cipriano Jiménez, psiquiatra e psicoanalista, donde analiza o primeiro informe que sae do Master and Johnson no 78 sobre a homosexualidade e, digamos, normalizando absolutamente as opcións. E entón, vou tomar, digamos, dun psiquiatra, dunha autoritas científica, e explica nun artigo, nun comentario que ven a Pasi, que é o que facíamos sempre, a cuestión homosexual, e aquí ven, referíndose a que nun congreso en Sanremo se montou un fiasco, porque era un congreso internacional de sexoloxía e abordabas o tema como doenza, e entón se montou ali obviamente, e que a partir, e un pouquiño máis tarde, aparece este informe, que se fixeran xa moi coñecidos co anterior informe, non? Os Master and Johnson sobre a homosexualidade en perspectiva, e un informe que se chamaba así, o informe Master and Johnson. Era un informe empírico, moi empírico, esa tradición americana de casos. Foi a homosexualidade o que foi o informe Kingsley a sexualidade femenina. Sí, exacto. Foi, digamos, o estudo fundacional. Entón, todo isto que se ve, que decir, tú te tiñas que apoiar, ou eu me tiña que apoiar como responsable, digamos, da publicación, e obviamente unha publicación que tiña toda a fragilidade tamén por un contexto que, bueno, que non era, digamos, a nivel de poder e a nivel mediático a prol, tiñamos a veces que mudar de empresa para imprimir, porque algúns non querían imprimir, pola línea nacionalista, etc. Bueno, entonces, pero internamente había que sachalo. E como sachábamos? Pois eso, unha persona experta, as fontes directas, que decir, aquilo que a min non se me podría discutir en ningún ámbito, nin mesmo nun xuicio, porque era parte da ontoloxía do xornalismo que daquela seguíase. Que decir, eu empezar a traballar en El Ideal Gallego. Despois tuve que ir ao exilio a Portugal. E entón, os 6 meses que traballei no Ideal, tuve varias condenas non, varias, como se chaman, denuncias. Pero tiña un director moi bon, que era de Cristianos polo Socialismo de Sevilla, Rafael González, e sempre me apoiou. Por qué? Porque eran fontes directas. E entón eu ala iba e decía, bueno, eu teño dereito ao segredo profesional, que utilizábamos moito ese, que desapareceu, se vos fixades, e a cláusula de conciencia, sobre todo, que desapareceu prácticamente da práctica. A cláusula de conciencia era unha figura no dardo franquismo esencial para o xornalismo. Esencial. Porque ninguén te podía obligar a escribir aquilo que fose contra a túa crenza. Entón, eso era realmente a chave de ouro contra... Que nos iba a decir que vamos ter saudades aqueles tempos? En materia de xornalismo, evidentemente. Bueno, teño saudades cada día daqueles tempos. Fíxate, daqueles tempos do xornalismo. Porque sabías o dereito de réplica, que desapareceu. Nominalmente non, pero na práctica... Bueno, e quer dicir que eran cuestións que nos activábamos moito, non? E, bueno, de Barcelona se activaba cada día, cada tarde, non? Non sei como imos de tempo... Non, pero seguro que fatal. Estamos aí porque... Seguro que fatal. Deixalles dicir algo, non? Claro, que fatal. Porque, bueno, sí, simplemente, que eu usate unha pasada, eu cando vin, realmente son, bueno, foi unha época tamén en xeral, que decimos, unha época política de moito apogeo, non? Pero a nivel colectivo é unha pasada as publicacións e todo. A mí pareceme rompedoras vistas a día de hoxe. Non sei se o mellor, efectivamente, hai alguén que ten algunha pregunta ou algunha cuestión sobre a que queredes preguntar. Non xa vos demos tanto a chapa, non? Sí, o que queren que marchemos dunha vez. Bueno, eu creo que é superinteresante todo o que estás comentando, non? Bueno, que moitas gracias, porque eu creo que é superinteresante todo o que estades comentando. E ás veces, claro, non hai tempo para recoller toda a memoria, non? E entón, mentras vos escoitaba, pensaba, necesitamos os nomes, non? De todas esas pioneiras e pioneiros que estaban aí, non? Á frente, para que igual despois se siga
convidando nesta xornada. Bueno, a min gustaríame saber un pouco no que comentachedes de que ao principio naceu como movimento máis con ese nome, non? Que comentabas antes, homosexual, e como parte do colectivo, non? As lesbianas pues, decidiron irse de aí. Tamén me gustaría saber un pouco sobre eso. Cales eran as reivindicacións que igual nese momento considerabas que non se estaban atendendo, bueno, ou cal foi así un pouco? Mira, a nivel, se nos fixásemos por un indicador que son as publicacións, Andaina e Festa da Palabra saen no 83, un poquinho máis tarde, non? Que non aparecen como parte do movimento lesbi, pero sí que aparecen aí espazos para o que son as opcións sexuais. Pero había tamén internamente, non vamos a decir nomes, non? Porque non, pero había internamente, no caso de Festa da Palabra Silenciada, certo rexeitamento de manifestarse por opcións sexuais. Decían que eso xa, un pouco como o noso amigo el Marqués, eso xa viña de seu. E, bueno, eu coido que aí a cuestión era que había que encontrarse aos diferentes colectivos, digamos, non? Definir as súas posicións e relacionarse cos outros entre iguais, pero que a primeira mistura era, digamos que saía desganando sempre, porque eran máis e tiñan máis poder, por tradición, o movimento gay, que non se chamaba ainda gay. Sí, non había esa tendencia, e Montoto é moi patriarcal. Daquela... Dicir que, bueno, Dios mío. Daquelas as reivindicacións eran super básicas, non? Eu, por exemplo, a Confederación Estatal, as dúas grandes campañas que fixemos nese período desde a Confederación Estatal foron a despenalización, derogación da lei de periodicidade social primeiro e logo a batalla por na reforma do Código Penal a supresión do delito de escándalo público, baixo calquera disfrace, é dicir, que desaparecea calquera alusión aos comportamentos de escándalo, e a outra era o recoñecemento o dereito a expresarse. O sea, eran cosas tan esenciais como esas dúas, non? E, ademais, sí que facíamos esa reflexión sobre a invisibilidade das lesbianas. Que eso sí era algo que as mulleres de dentro do movimento conseguiran que entendésemos. É dicir, que elas estaban aínda un paso por detrás. Quero dicir, eu recordo a compañeira Rosa que decía, bueno, a vos insultan, pois sorte que tedes. Sí, era un síntoma de que amolabas en público. Claro, imaginade a situación tan límite, non? De que sorte que vos insultan, por lo menos existides, non? E se existides, sodes un problema, non? Que non existimos, non somos problema. Isto era un pouco tal. E aproveito para contestar moi brevemente o que decías ti do gueto. Efectivamente, desde esas posicións que decía antes, que tiñamos moi marxianas e moi revolucionarias, nos entendíamos que o gueto era a válvula de escape da ola a presión, era o aliviadeiro do vapor. Entonces, se consentían uns sitios controlados, pechados ao resto da sociedade, donde ti eras quen de ir e expresarte. Efectivamente, expresarte sexualmente. E entonces nos decíamos que ese era un alivio controlado, absolutamente mercantilizado, por outra parte, absolutamente monetarizado, que permitía que non estupase a caldeira e que esa tensión baixo a que vivíamos non dese nun estúpido. O cual era unha verdade a medias, como todas. E era unha posición moi maximalista, porque, por outra parte, evidentemente, a xente necesita os seus desafogos, necesita ter onde ir e onde manifestarse como é, non? Incluso en situacións de moita represión.
Pero, bueno, a nosa posición era esa, e era polo que decía que era Sí, era que non era unha unha gallola, doble cara, que non unha era doble cara. que era unha gallola e non de ouro, era unha gallola cutre que intentaba vendernos como unha gallola de ouro. Pero fixadevos, Pero non deixaba de ser gallola. Inda que a nivel institucional se avanzou, efectivamente, a nivel social o recuo estáse notando. Si non... Fixadevos Totalmente. o de Samuel, hai 3-4 anos, e despois aquí vai haber unha intervención sobre o exilio sexual, non? Bueno, o de Peque é unha especie de exilio sexual, pero vos decatades que cando fala Laura Bugallo, cando falan nas entrevistas, o exilio sexual era cara a Madrid, cara ás festas, que é unha sorte de gueto, tamén. O sea, que te vas a un lugar que, bueno, por razóns ou ben porque a demografía é moito máis ampla e o problema que xa é tamén da sexualidade no rural, que xa aparecía naqueles anos, non? Quer dizer que a complexidade hai que tratala. Naquel tempo non nos daba tanto espazo, nin a vida nos daba tanto, porque había moitas cousas. Pero ocupábamos todo o que podíamos. Ocupábamos todo o que podíamos, pero aínda non entráramos na complexidade, non? Como Teníamos estamos agora. a ousadía de ocupar pola forza. E hai que ver que todo está moi ligado a todo o resto do que está pasando a nivel xeopolítico, a nivel social, que non se pode, obviamente, que é unha especie de gueto tamén, porque se o separamos do resto, entramos neso. Creo que vai ser mellor que nos vayamos antes de que nos Non, xa nos vamos agora, sí. Temos que Vamos a saltar corriadamente. eu penso que poderíamos estar con vos, vamos, horas, porque é interesantísimo, moitísimas grazas. Nada, vos. Pola Moitísimas generosidade, grazas. pola vosa memoria, que eso, que pasa a formar parte da nosa memoria. E bueno, pois moitas grazas tamén. Gracias a vos.